Mareas Vivas era unha mina e abandonámola e ora ven os internacionais a buscala, non? Pois isto nunca estivo á venta, non? A idiosincrasia nosa, a nosa terra non se pode vender. Precisamente algo do que nos gabamos continuamente os galegos, justamente desta parte do país, da Costa da Morte, algo que históricamente sempre vendemos por fora porque é unha especie de paraíso natural, pois agora parece que está en visos de desaparecer, porque supoño que unha ferida como a que pode ser unha mina deste calibre, pensando mal, só pode ser o principio dunha serie de feridas moi grandes que se poden facer en todo o resto do litoral. Se pasamos por isto, creo que corremos un grande risco, que é que transformen completamente, digamos, os bens dos que históricamente vivimos neste país. Neste país vivimos dunha serie de artes absolutamente históricas, que teñen moito que ver ca man de obra humana, que teñen que ver cos recursos naturais, os que podemos aprender segundo salimos da casa, e que teñen que ver ca beleza da paisaxe. Non está comprobado que sea rentable, ou se é rentable, non sei para quen será rentable, pero desde logo a contaminación que produce as minas de ceo aberto, vamos, eso sabe todo o mundo e aí está. Entón, isto é a mesma política que se fai sempre de pan para hoxe, falso pan, ou se é pan duro seguramente, porque non ha de ser para nós, non ha de ser para repartir para os povos, e é fame para mañán, vamos, estás hipotecando o gran valor que temos, que é o que non se explota, a natureza, todos os bens que temos, isto é, vamos, están os tempos como para andar con estas caralladas. Sea no monte, sea no mar, que é o noso ben máis preciado, que temos que sí, que son bens que están aí, que podemos explotar, pero de outra maneira. En todo caso, temos que formar parte de nós da propia explotación, unha explotación sostible, ecolóxica, ainda que sea un término moi gastado, pero é un término que hai que recuperar. Abrir as portas a que veñan expoliadores de fora, empresas multinacionais, que polo que se ve, ademais, son fuleras, porque incluso están caendo cotizacións en bolsa, é dicir, eso, por parte deles é normal, porque son os expoliadores, pero por parte do noso goberno non é lóxico que atendan as razóns das empresas que veñen a expoliar e non as razóns do povo galego que estamos por vivir aquí. É dicir, nós non estamos vivindo en Madrid, estamos vivindo na Galicia. Se somos galegos temos que salvaguardar o noso territorio. Iso para min é un dogma de fe. Que non todo se pode vender. As cousas que son da xente, como a terra, o sea, penso que Galicia saliu bastante mal parada durante moitos séculos e por iso tócanos demasiado no fondo. Temos que estar en contra destas cousas. Isto é un pouco máis do que xa está. O sea, é un abuso tan grande que, non sei, non me extraña que a xente este como estamos. As consecuencias disto van ser, eu creo que terribles, e probablemente, ademais, bueno, como normalmente acontece nestas ocasións, nunca se traduce en postos de traballo por moito que queira vender esta realidad. E isto, ademais, vímoslo vendo así durante moitos anos, quero dicir que estas paraísos artificiais que se foron creando con diversas historias deste calibre sempre acabaron con moita emigración, con moitos galegos marchando fora de aquí, porque precisamente, bueno, os poucos recursos que tiñamos non os podemos usar. Así que, bueno, espero que isto sirva para algo.